Ainda non. Ola, si vos podo sacarme isto si nos separamos. Moi bo día a todas e a todos. Hoxe acompáñame nesta mesa pois Ramón Piñeiro, director artístico de jazz da Rúa Nova, representante da Central Folk, ese gran proxecto no que o Concello de Santiago colabora dende hai anos, e Pablo Sanmamés, que é músico, e estamos aquí para presentar a segunda edición. Onte presentábamos a segunda co Ateneo e con outras administracións públicas, a segunda edición do Ateneo Barroco. Hoxe pois estamos aquí para presentar a segunda edición de jazz da Rúa Nova, que se desenvolverá o próximo sábado 3 de outubro. Estamos convencidos por dúas razones, porque que este festival é absolutamente imprescindible, porque significa, por unha parte, pois sacar a cultura á rúa unha vez máis, e neste caso pois as parroquias de Compostela, e iso significa de alguna maneira pois universalizala esa cultura e esa música. E despois porque complementa pois perfectamente e enriquece aínda máis pois a oferta cultural musical de Santiago de Compostela. Todos sabemos que o jazz é unha das correntes musicais máis importantes do século XX, é un tamén dos estilos máis influentes pois na cultura de masa, na cultura que todas coñecemos e compartimos. Pero non se trata únicamente de escoitar só jazz, tamén imos coñecelo, mergullarnos pois nos seus sons, na súa histórica, na súa historia, nos seus roteiros, poesía, performance, conferencias e concertos, un pouco seguindo a liña do que estamos facendo nestos últimos tempos, non? Que pois a través das artes performativas, da música, de calquera expresión cultural e artística, pois fundir e ofrecer proxectos innovadores como é este caso. Vai a ser un programa moi completo e moi interesante, que se desenvolverá en parte nos centros socioculturais da Peregrina e do Romaño. É un programa que imos coñecer agora mesmo pois a través da exposición tanto de Ramón como de Pablo. Eu, pois, antes de pasarlle a palabra, pois convido a cidadanía a que participe unha vez máis nestas actividades que se van a desenvolver o próximo sábado, pois unhas actividades que, como todo o que estamos facendo e como todo o que está facendo a xente que xestiona proxectos culturais, pois estará adaptada ás circunstancias, unhas circunstancias que obrigan a ofrecer seguridade neste contexto tan condicionado polo COVID-19, cunhas normas e órdenes rigurosas das autoridades sanitarias, e iso pois, vai a obrigarnos, como estamos facendo, a extremar todas as cautelas para garantizar esa seguridade que nos está permitindo, porque así o vemos todos os días, recuperar a confianza da xente, porque está participando pois, de unha forma moi intensa pois en todos os proxectos que estamos ofrecendo. Por la miña parte, nada máis, non sei quen quere empezar, si Pablo, pois Ramón. Hola, bon día.
Bueno, antes de máis, expresar desde o Festival Jazz da Rúa Nova o noso agradecimento ao Concello de Santiago e particularmente a concelleira Mercedes Rosón, porque realmente son unhas circunstancias moi complexas para poder desenvolver o noso traballo e sin a empatía e implicación do Concello non saberemos se isto teria sido posible en estas circunstancias non tan lamentables. Como ben decía Mercedes, o jazz foi un gran movimento, un gran referente do século XX. Todos temos unha idea un pouco preconcebida do que é o jazz, pero tamén nos queremos reivindicar con esta programación as novas derivas, vou a decir así, que no territorio galego, nomeadamente sempre tamén na cidade de Santiago, esa cultura do jazz, non só a musical, está a ter nos criadores e nas criadoras galegas. Nos últimos anos estamos observando, na verdade, con moita alegría, que moitas das propostas musicais de palco, pero non só musicais, tamén poéticas, tamén pictóricas, tamén coas artes gráficas, das novas xeracións xa teñen integrados as linguaxes de forma natural, vou a decir, desde que son infantes, desde que somos chavales, xa isto forma parte tamén da nosa cultura popular e iso se está manifestando en unhas formas artísticas, escénicas, diversentes, moi ricas, que mesmo ás veces terían problema por ser tan híbridas de entrar en programacións estándar de jazz. O que buscamos aquí, entón, por tanto, é poñer o foco, observar que están facendo as criadores galegos con estas influencias, como iso se está manifestando nas súas obras. Por tanto, non é un festival para traer artistas internacionais, para que nos toquen estándares ou as últimas creacións, sino para observar as creacións locais. Ben, con ese punto de partida, o que vos podo comentar sobre o programa, eu comezaría destacando que temos aquí a Pablo Sanmamez, un músico compostelano recoñecido non só en Galicia, sino tamén internacionalmente, e nos trae un proxecto no que leva traballando moitos anos, que esperemos que o ano próximo teña boa acollida internacional, porque está fundamentado nas cantigas de Alfonso X, precisamente no momento do centenario, no que ven, vai haber un centenario importante en torno á figura e á relación de Alfonso X con Galiza. Ben, disto falará el con máis precisión e detenimento. Esas músicas medievais teñen uns patróns rítmicos realmente ricos e complexos que, ollados desde a cultura do jazz, nos abren unha nova dimensión a mergullarnos nunhas músicas realmente suserentes, ricas e complexas, que temos moitas ganas de escoitar, porque vai ser o concerto presentación deste novo proxecto con artistas realmente de talla internacional como Begoña Olavide ou Elena Tarrats ou o propio Xurxo Varela coa viola de gamba, porque esa é outra das novidades do proxecto, combina instrumentos históricos e interpretación rigurosa da música medieval con un trío de jazz de fundo, como esas dúas linguaxes conviven e se desenvolven, nos parece que é un punto realmente interesante. Está grabado o disco, Benveñas Maio, será a nosa novidade editorial da Central Folk para estas Navidades. Vai ter unha edición extraordinaria en vinilo, preciosísima, e este é un concerto no que invitamos a cidadanía de Santiago a que descubra mesmo antes do lanzamento do disco, con toda a banda ao completo, unha cousa que vai ser complexa, en moitas ocasións descubrir esta maravilla. Pero, bueno, si esta é a guinda, que este concerto que teremos ás 8:30 finalmente no Centro Sociocultural do Romaño, acontecen moitas outras cousas durante o día. E comezamos pola mañán, simplemente vou a dar unhas pinceladas dos artistas e das propostas que nos traen, con un roteiro que lle chamamos Ornithology,
porque tamén estamos este ano no centenario do grande Charlie Parker, que tanto nos influenciou a todos, eu penso, e mesmo os que non saben da súa existencia tamén están influenciados por ele, penso. E bon, el fixo un tema lexendario que se chama Ornithology, reflexionando un pouco, recollendo eses cantos dos pasaros e como cada un dos instrumentos iba emulando un pasaro. Nos o que vamos a facer é un roteiro pola Peregrina para escoitar eses pasaros, para ver como eses pasaros nesa deriva dese roteiro que está detrás do jazz sempre se misturan e abren as posibilidades para que Kiko Cadaval como narrador e Nastasia Zurker e Ramón Bermejo canten e conten, non? Para criar unha obra única nese momento, irrepetible, improvisada e sensacional, sin ningún tipo de dúbidas. Continuamos con xa en palco no Centro Sociocultural da Peregrina con Rosas Negras, que é unha produción, un traballo artístico de Chef Alonso, unha das músicas máis recoñecidas a nivel internacional no ámbito da improvisación libre, tanto na interpretación como na teoría, galega, da Coruña, ainda que sentada hai moitos anos en Madrid, e coa poeta e performer Marina Ural. Elas reflexionan ou poñen en contacto a obra de Juana de Barburú, a grande poeta da América uruguaya, con Rosalía de Castro, e desa relación que a que fai avanzar a obra vai abríndose portas na que entran tamén cada momento novos textos de novas creadoras como Eva Veiga, como Yolanda Castaño, como Estíbaliz Espinosa ou como a propia Marina Ural. É realmente un proxecto fermosísimo que contén moitas deses elementos característicos do jazz como a emoción, o momento, a performance, a improvisación, a liberdade e a reivindicación. E finalmente nos gustaría realmente facelo na zona bella, pero as circunstancias meteorolóxicas son moi complexas. Queríamos descubrir tamén no casco urbano da cidade aqueles edificios, aqueles locais nos que desde finais do século XIX, coa chegada do cakewalk, por exemplo, no Casino de Santiago, ou nos anos 20, con aqueles bailes de Foxtrot, co Simi, con, en fin, todos eses novos ritmos americanos, o Charleston, sobre todo no ano 27, non quero adiantar nada, pero iso xa inundou a cidade. Parece que non temos moita memoria diso, non somos conscientes dese patrimonio. Afortunadamente temos na cidade a dous extraordinarios musicólogos. Son irmãos, Beatriz Cancela, ben coñecida por ser a investigadora que sacou adiante a historia da banda de música municipal ou traballos sobre a familia Curtier, en fin, sobre os músicos compostelanos, e o seu irmão Alberto Cancela, recentemente tamén doutorado cun traballo sobre o orfanismo galego. El foi tamén autor, por exemplo, do libro sobre Chané, onde se descubriu e se reivindicou as súas orixes compostelanas e o seu traballo compostelano. En fin, unha programación da que nos sentimos moi orgullosos por parte de todos os artistas, por parte tamén de todas as colaboracións que recibimos a parte do Concello de Santiago. Me gustaría destacar os traballadores e traballadoras da Rede de Centros Socioculturais, a Asociación de Veciños da Peregrina, o Coro da Rá, ou Producións Luneda, ou Descubrindo as Nosas Músicas, son entidades da cidade que nos prestaron colaboración de moitas e diversas maneiras para que todo isto fora posible. Por la miña parte, nada máis, convidar a todo o mundo a que asista, porque realmente vai ser unha oportunidade moi especial e xa sabemos que nestas circunstancias pode asistir moi pouca xente, entón eu pediría a xente que sexa rápidos, vayan á páxina de folke.com, ali teñen un ficheiro para poder registrarse e facer a reserva para as actividades que consideren. E nada máis, moitas gracias. Deixo a palabra a Pablo Samamed para que realmente nos detalle ou nos suxira algunhas das ideas principais dese proxecto tan extraordinario que ben veñas Mallo. Bueno, antes de nada, dar gracias ao Concello e á Central Folke por contar con nos para este proxecto que estamos, bueno, que sí que é verdad que o sábado é estreno, pero levamos traballando
unha boa tempada en el, aínda que este ano, bueno, por circunstancias que todos sabemos, foi bastante complicado poder leválo a cabo, non? Decir que é un placer compartir cartel con estes compañeiros, no que está, bueno, Ramón Bermejo, Natacia Xúquer, Chef Alonso, Madina, ademais de unha ponencia sobre as audiciones do jazz en Compostela. Para este proxecto, pois é verdad que mistura dos mundos que a priori son bastante pouco misturables, como é o jazz e a música medieval, pero eu creo que se fai dentro unha óptica, sobre todo humilde, é dicir, non con moito respeto, sobre todo a figura da obra extensa de Alfonso X, tanto nas cantigas religiosas como as descoñecidas, cantigas profanas, atopas unha persoa que realmente é bastante máis complexa do que se coñece. Eu recomendo que se alguén ten un tempo, pois que poda ler as cantigas profanas, porque, bueno, a verdade é que hai unhas cantas que realmente son bastante inclasificables, non? Decir que é bastante máis humanista do que padece, non? Con esta idea, pois, surde unha musicalización en torno á figura del o concepto do maio. O maio é un concepto que, aparte de figurar en toda a península, como principio de primavera, unha nova vida, cousas destas, que fan que, bueno, que cando tes unha edade dis un recordo da primavera, sempre está ben, non? Bueno, decir que en ese contexto, a parte das cantigas, contamos con unha especialista en música medieval e en música mudéjar, como Begoña Olavide, que se implicou moito en este proxecto, aportando algunha idea sobre a interpretación, decir que é unha música que traballa con Jordi Sabal, que creo que non é preciso moita presentación, e contar con xente como Elena Tarrades, unha gran cantante moi nova, de 26 anos, e Xurxo Badela, un gran compañeiro no que temos traballado en multitudes de cousas e que sempre a súa óptica sobre a música medieval é ben recibida. Recomendevos que se os apetece, pois estades invitados a participar e acordade facer reservas en reservas@centralfolke.com, porque polos tempos que estamos levando, bueno, pois todas as medidas de seguridade evidentemente pois están contempladas. Bueno, a verdade é que é un programa ben apetecible. Efectivamente, Alfonso X Sabio, un grandísimo humanista, moitas das súas cantigas, da súa música poden ata ser contemporáneas, quero dicir que resulta dunha modernidade como outros grandes compositores, non? E a presencia aquí de persoas como Xurxo Varela, que efectivamente el tocou moitas veces a música das cantigas, creo que co grupo de cámara da Universidade de Santiago, que foron os primeiros en poñer en valor todo ese grandísimo patrimonio musical que está vinculado ao Camiño de Santiago, ademais, e a Compostela. Pois esta é unha especie de nova revisión, non? De todo ese grandísimo patrimonio vinculado, pois, agora a esa lectura do jazz máis ampla e máis integradora, non? Por lo tanto, estou completamente segura de que vai a ser un éxito total. Espero ter a oportunidade, non sei se vou a poder asistir, que vai a ser un pouco complicado, porque coincide tamén ca inauguración de curtocircuito, pero estou segura de que o resultado de todo en xeral, pero este concerto en particular, vai a ser extraordinario, pola garantía de músicos como Pablo, como Xurxo, como Begoña e como Elena, que, como ben decías, Begoña é a que estivo traballando, non? Con Montserrat Torrente, con moitísima xente, exactamente, con todos os grandes grupos de música antiga e medieval de España, non? Non hai ninguna pregunta, entón nada, repetimos que está todo o mundo convidado, que
que como o aforo é limitadísimo, pois quen teña interés que faga xa a reserva a través da web da Central Folque e a disfrutar que do que se trata, vale? Bueno, moitas gracias.